Moi boas. Hoxe estou no Concello de Ames, concretamente nas instalacións do Real Euroclub de Santiago. Vou participar no Trail Ribeira do Trambe, que xa fixen todas as edicións, as 3 primeiras, este é a 4ª. Xa estou cambiado, dorsal listo. Vamos coller o autobús que nos leva hasta Ponte Maceira, onde está a saída, e despois son sobre 16 km e 400 metros positivos, bastante corribles, así que intentaremos facelo o máis rápido que deamos. O obxectivo a clasificación por equipos, a ver hasta onde damos chegado. Vamos polo autobús e vémonos ahora en Ponte Maceira. Vamos 4 km. Boca a lengua fora.
esta área recreativa en verano, ano pasado. Vin este ano por primeira vez. Chapa. Kilómetro 9700. Aí na área recreativa estaba o entrenamiento e agora a partir de aquí xa empezamos a subir. Empeza a parte difícil, acabou de correr. Cuidado con el muslo, resbala mucho. Cruzando línea de meta, José Antonio Vázquez, Miguel Iglesias. Vamos a hacer una foto. Non si pode botar a mão aos toxos, sangro por todos os lados.
Mi madreira. Pandilla de Vagos, Deportivo Brión e Cambados Seguros Naval. Os 4 equipos máis potentes nesta cuarta edición do Trail Andaina. Pois ata aquí o que foi o Trail Ribeira do Tambre. En canto ao meu resultado, acabei de 21, é cuarto da categoría, con un tempo de 1 hora, 21 minutos e 14 segundos. Medalla de chocolate para min, pero obxectivo cumprido, xa que, como vistes no vídeo, conseguimos o segundo posto por equipos, só por detrás dun intratable atletismo Cambados, e as miñas sensacións foron boas, pero notei as semanas que levo sin adestrar e algo falto de pernas. Sempre me pasa o mesmo nesta carreira en 2 puntos, e cando imos polo sendeiro, que de repente temos que meternos por encima dunhas rochas pegados ao río Tambre, sempre perdo postos, ao igual que cando chegamos ao Rego, que nesta ocasión, ademais, foi cando perdín o terceiro posto da categoría a favor dun atleta do Cerne. O percorrido cunha saída moi rápida para colocarse e entrar no sendeiro bordeando o río, onde prácticamente non se pode adiantar, a non ser que te deixen pasar. Polo quilómetro 6,5 separámonos do río para adentrarnos un pouco no monte, sobre 2 kilómetros máis ou menos, e volvemos ao río ata a playa fluvial de Tapia. Dende aí comezamos a subir, cruzando varias veces polo Rego, e facendo cumio a escasos metros da meta para chegar cunha baixada ata o Aeroclub, e a distancia final polo reloxo foi de 15,1 km. O prezo por participar foi de 11 euros, e os puntos positivos, pois a opción de trail ou andaina, zona para aparcar, servizo de autobuses ata a saída, avituallamento intermedio completo, o avituallamento final tamén moi completo, duchas ao carón da meta e de agasallos daban este portadorsais. Os puntos a mellorar, pois habría que comprobar as pontes de madeira polas que había que pasar, porque eu, por exemplo, librei, pero o compañeiro do equipo que viña por detrás rompeu un dos paus e por sorte non meteu o pé porque poido ser moi perigoso. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.